O profesorado galego está en folga. CIGA e SEGA convocaron por primeira vez dende os anos 80 un paro de 48 horas. Durante estas xornadas, os docentes protagonizaron movilizacións en toda Galicia, rodearon o edificio da Xunta en San Caetano e mesmo se pecharon en centros educativos durante a noite. Pero, cales son os motivos detrás desta folga? Mais aló de reivindicacións salariais ou de horarios, o profesorado protesta por 15 anos de recortes na educación pública galega. Exixen unha baixada das ratios. En educación infantil e primaria as aulas poden ter ata 25 alumnos, 30 en secundaria e 35 en bacharelato. Demandan que se baixen ata os 20, 25 e 30, respectivamente. En Galicia, o profesorado ten 23 horas lectivas á semana en primaria e 20 en secundaria. Antes dos recortes de 2012 eran 20 e 18 horas. Ademais, denuncian que en moitos centros non hai suficientes orientadores especialistas en pedagogía terapéutica ou en audición e linguaxe. Ás veces, unha mesma profesional percorre 3 ou 4 centros nunha semana. En resultado, nenos e nenas con necesidades específicas non reciben a atención que necesitan. Os profesores adican ata 10 horas semanais a papeleo, informes e tarefas administrativas. Denuncian que o sistema se está burocratizando mentres faltan mans nas aulas. E mentres tanto, o seu poder adquisitivo caeu un 15% dende 2010. Isto tradúcese en aulas saturadas, profesorado esgotado, atención insuficiente ao alumnado e, en resumo, perda da calidade do sistema educativo público. E isto acaba afectando a quen menos recursos ten.